Ben, comezamos xa coa primeira ponencia da mañá, panorámica xeral da fotografía en Galicia, dada por Víctor Vaqueiro. Víctor, amigo e compañeiro na protección e difusión do Arquivo Fotográfico Pacheco de Vigo. Víctor Vaqueiro é licenciado en Química e doutor en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela, onde foi profesor de fotografía. A súa actividade fotográfica comezou no ano 1975, despois de exercer a docencia de matemáticas no ensino medio, así como o seu traballo profesional neste medio no ano 1985. Cofundador do Centro de Estudo... CIDRE, se escucha mal. A ver, ahora. ¿Agora? No. Continúo? Vale. Cofundador do Centro de Estudos Fotográficos, sepárame un pouco, a ver se mellora. Cofundador do Centro de Estudos Fotográficos en 1983, foi comisario compartido das primeiras edicións da Fotobienal de Vigo nos anos 1984 e 86, así como o de investigación publicou os libros de fotografía, Galicia, en 1990 e Rituais, no ano 2000, así como de investigación histórica Pacheco, a memoria dun tempo e dun país, no ano 2002. Expuxo a súa obra en galerías de Galiza, Portugal, España e Francia. Ensayista en temas relacionados co medio fotográfico, ten publicado en revistas galegas como A Trave de Ouro, Grial, Interesarte ou Murguía, en outras de carácter internacional. A súa obra fotográfica figura no fondo do Museo de Arte Contemporánea de Vigo e este mesmo ano aparecerá o seu texto Facedores de imaxes, fotografías e sociedade en Vigo, de 1870 a 1915. Adiante, Víctor. Ben, bo día. Antes de máis, agradecer ao Concello de Oleiros ternos acollido aquí, organizar isto, a Deputación Provincial, nun momento, e iso teremos, penso, oportunidade de falalo pola tarde, nun momento, digo, complicado para a fotografía no noso país, e tamén, finalmente, agradecer a Andrea Serodio pois convidarme a esta palestra. Ben, acabo de dicir que a fotografía no noso país está nun momento, penso eu, delicado, no sentido de que, do meu punto de vista, hoxe a situación en 2022 é peor do que estaba no ano 2000. No ano 2000 estaba moitísimo mellor que no ano, poñamos por caso, ese ano de referencia que é o ano 75, onde termina ou está terminando a ditadura. Con isto quero dicer que desde o ano 75 ao ano 2000 hai unha mellora notável, e de 2000 a hoxe hai unha sucesiva queda de actividades, de actividade investigadora, de actividade mesmo, materias de fotografía que existían na universidade deixaron de existir, mesmo facultades de historia da arte seguen sin materias de fotografía. E digo todo isto porque xa digo que desto se falará pola tarde, digo porque estes foron os problemas que se me presentaron a min no momento de articular esta palestra, non esta charla. De tal maneira que o que decidín facer foi trazar unha especie de 3, 4, 5 pontos esenciais na historia da fotografía, digo, na historia da fotografía universal, refírome, non? E entón, neses pontos esenciais, para, de alguma maneira, enmarcar, inserir a fotografía ou a situación da fotografía ou a evolución da fotografía galega. E digo isto, e termino con estas palabras, digo isto no sentido seguinte: hoxe non se vos escapa
o feito de que se eu a unha persoa de cultura media, normal, lle dou un papel e un lápiz e digo, escriba aí nomes, poñamos por caso de pintores ou de pintoras, pois a xente escribe por a Velázquez, Murillo, eu que sei, Renoir, Picasso, e se lle das 2 minutos, pois escribirá tantos nomes, inda que non os coñeza a fondo, e algúns deles só os coñece de orella, escribirá tantos nomes como o tempo ou como velocidade escreva. Se facemos a mesma experiencia con fotógrafos ou fotógrafas, a xente dirá, bueno, pois, ao mellor Cartier-Bresson, ou ao mellor Sebastián Salgado, porque no seu momento agora xa non tivo moito impacto nos medios, pero aí se acaba a cuestión. E entón, en ese sentido, xa digo, isto foi o que me empurrou a min a deseñar o esquema de que deseñei, non? É dicir, consistente, como digo, nunha especie de trayectoria moi elemental ao longo da fotografía universal para terminar inserindo aí e ver daquela maneira da maneira máis como realmente se di, daquela maneira inserir a fotografía galega nesa historia. Ben, entón xa digo, todo isto se reducirá a unha periodización da historia da fotografía e nela, pois, ver como evoluiu a fotografía galega. Para iso, vou coller esencialmente datas referenciais, creo que collen 4 ou 5 datas en un período de casi 200 anos, e comenzando por esa data de 1826, que é a primeira fotografía da que hoxe nos teñamos referencia. Que esta é unha fotografía, bueno, pois non, parece que non vai isto. Bueno, que é unha fotografía que é a primeira fotografía coñecida, é dicir, é unha fotografía feita no ano 1826 desde uns tellados de París por este fotógrafo Niepce, unha fotografía con casi 8 horas de exposición e que, de alguna maneira, documenta o que hai, como digo, coas dificultades lóxicas do momento, unhas emulsións moi pouco sensibles, uns medios pouco afinados, e salto ao ano 1839, no que hai a presentación da fotografía en París. Como funciona isto? Ben, e aquí me formulo xa a primeira idea interesante. Antes vimos, con toda a dificultade do caso, a primeira fotografía, pero é unha fotografía que en certa medida tenta documentar algo, non? Tenta documentar o que o fotógrafo Niepce vía desde a terraza donde tiña instalado a súa vivenda. Esta é unha fotografía deste home que tedes aí, deste fotógrafo francés, Bayard, e titúlase, como vedes aí, O afogado. Pero xa é unha fotografía que de alguna maneira sigue outro camiño diferente. El, con un autorretrato, eso que tedes á dereita é un texto que el acompañou a fotografía, un texto ilexible, pero que máis ou menos ven dicindo o seguinte, que o pobre, literalmente, que o pobre señor Bayard, despois do seu tempo dedicado á fotografía, ve como, e dos esforzos realizados, ve como os seus esforzos non son recompensados, entón decidiu suicidarse polo método do afogamento. Quer decir, que con isto ele está xa falsificando a realidade. En este sentido, collo estas dúas datas que se diferencian en 13 anos, 1826 e 1839, pero xa se marcan claramente dúas estrategias. Unha estrategia, por decirlo así, de reproducción da realidade, o que diríamos, o que a mí me gusta isto nomear, a idea non é miña, como fotógrafo ou fotógrafa cazador, é dicir, aquela persoa que sai a captar a realidade, e outro, o que podíamos chamar o fotógrafo ou fotógrafa significador ou inventor, ou, é dicir, aquel que crea unha realidade estritamente para ser fotografada. Poño isto nun momento tan inicial da historia da fotografía porque xa digo, desde os seus comenzos deséñanse claramente esas dúas liñas de... agora parece que vai.
É dicir, hai unha liña, como vemos, de documento enfrentado a outra liña que é a que acabamos de ver de outro tipo de cousas. Ben, e isto sería o documento. Cousas como estas, logo encaixaremos todo isto, xa digo, na historia da fotografía galega, e isto son, pois, as fotografías antigas que todo o mundo coñece, verdade? Isto son unhas fotos da revolta de 1871 de París, e isto pareceme interesante, esta fotografía, que é de un fotógrafo coñecidísimo tamén, Disdéry, que son cadáveres dos comuneiros do Cominard. Quero subliñar aquí que por primeira vez, xa no ano 1871, a fotografía funciona como chivata, como confidente da policía. É dicir, sabedes que a comuna é un levantamento importante, e a Thiers, que era nese momento pois o equivalente que diríamos nós aquí o ministro do Interior ou da Gobernación, organiza a súa policía rexistrando minuciosamente os estudos fotográficos e incautando placas que existen, e esas placas son as que dan para ir detendo un por un nunha represión das máis sistemáticas e máis cruéis e máis feroces do século, sobre todo pola inquina e pola sistematización da morte, e son os que permiten fusilamentos en masa, e aí, como digo, Disdéry se ocupa de fotografalos. E me interesa, porque ao propio tempo tamén quero ir mostrando, é dicir, como detrás de cada fotografía hai algo, e hai unha información que ás veces é moi transparente e outras menos. Aí temos unha fotografía de Roger Fenton, un fotógrafo francés, que é da Guerra da Crimea, do ano 1855. Todas as fotografías son deste estilo, de tal maneira que, por decirlo en palabras un pouco antiguas, parecen que os soldados e as tropas inglesas van de picnic, ou diríamos en terminoloxía máis contemporánea, de marcha. É dicir, isto é o que se ve sempre, uns tipos como vedes aí, uns tomando aí unhas copitas, outro botando un cigarro, outro tranquilamente lendo o seu xornal, e isto, xa digo, é a visión de unha guerra, como todas as guerras, con mortos e con moitos mortos, pero esta é a visión que se dá da guerra, para que vexamos, tamén estou intentando poñer en cuestión esa idea da obxectividade fotográfica. O motivo desto é que a guerra é profundamente impopular, punto 1, e entón pois hai que dar unha idea da guerra como algo non incitadora do sofrimento, e en segundo lugar porque a guerra está en gran parte financiada e pensada por aproveitar por un comerciante de tecidos de Manchester que pensa, pois con esas placas, con esas 300 e algo fotografías que Fenton trae da guerra, pensa facer negocio, facer álbumes, facer reproduccións e comezar a vender. Esta é unha fotografía só 8 anos despois, é unha fotografía da Guerra Civil Norteamericana, feita por Timothy O'Sullivan, un dos fotógrafos que traballan na documentación da guerra, posteriormente traballou na paisaxe norteamericana, e que traballaban baixo as órdenes de outro fotógrafo, Alexander Gardner. E aquí vedes que é todo o contrario, é dicir, os mortos vedes aí que son abundantes, vedes tamén como aí ao final hai unhas persoas, un home de perfil a cabalo nun dibuixo, nunha fotografía que colle moita inspiración da pintura inglesa e ecuestre, tal, do cabalo e o cabaleiro de perfil, tal. E aquí tamén hai unha intención, é dicir, as fotografías estas utilízanse para o norte culpabilizar o sur da guerra. É dicir, que isto tamén nos dous casos a fotografía está servindo como propaganda ideolóxica e ocultando as verdadeiras razóns, verdade? Como todos sabemos, digamos, agora eso que tan afeitos estamos a esa idea do relato, verdade? É dicir, como o relato que nos chega da Guerra Civil norteamericana é que, claro, o sur era escravista e o norte era pois moito máis aberto, moito máis
máis demócrata e que, polo tanto, non había máis remedio que isto leválo ao rego. Sabemos que hoxe iso non é certo, ou sabemos que Jefferson ou Lincoln, que eran norteños, digamos, tiñan escravos, e que o verdadeiro problema que hai debaixo, como case sempre un problema económico, e era que o sul, cos seus campos de algodón e coa súa economía moi ancorada en casi, por decirlo así, no século XVII ou XVI e no escravismo, estaba freando o desenvolvemento económico do norte moito máis xa situado nunha dinámica capitalista, etc. E aquí, finalmente, digo, collo estes tres casos de guerra porque me parecen interesantes, cada un polo seu caso. Este é un fotógrafo italiano, Felice Beato, que fotografa na Segunda Guerra do Opio, nestos anos, aproximadamente no ano 1860, a batalla destes fortes en China, do forte de Taku. E tamén a reportaxe é amplísima e verdadeiramente é unha única foto. É unha única foto no sentido de que el vai movendo os mortos de lugar, vai cambiando a óptica, vai cambiando o punto de vista, de tal maneira que parecen fotos diferentes, pero só é un único espazo e un único territorio que el aproveita para elaborar o seu relato. Vedes, por tanto, que mesmo, é dicir, que hai esas dúas estrategias, a estrategia de Bayard de autorretrato e de elaboración case de un relato, e por outra parte hai a estrategia dos documentalistas, pero que tamén os documentalistas, por decirlo coloquialmente, teñen moito que rañar, no sentido de que eles levan a auga a súa canle e intentan de alguna maneira dar unha visión, é dicir, elaborar, por decirlo así, un texto visual, pero despois ese texto vai acompañado dun texto textual que é o que informa ideolóxicamente moitas destas fotografías. Ben, e aí vámonos a enfrentar ao último movimento do século XIX, que é o pictorialismo. Poño 1800 o que sexa, é 1914, é dicir, como inicio e final. Digo porque o que lle chaman pictorialismo pleno, que veremos agora, esencialmente desenvólvese entre 1890 e 1914. O que ocorre é que hai uns movimentos previos, o que lle chaman os críticos ou os historiadores un proto-pictorialismo, da mesma maneira que hai un post-pictorialismo. Veremos, e isto creo que é interesante subliñalo, e xa nos vamos meter aquí no noso país, teóricamente o pictorialismo termina no ano 1914, data de comenzo da Primeira Guerra Mundial, e en Galiza veremos como un fotógrafo como Smith de las Heras sigue facendo pictorialismo até o ano 1960, pero tamén no Estado español, e en ese sentido a Guerra Civil marca definitivamente non só a fotografía, sino a fotografía, a arte, a cultura española, isolándonos de Europa e isolándonos de outros movimentos. Digo que nos vámoslo coller aí isto en un sentido amplo. 1800 podíamos poñer 1860 e algo a 1914. Ben, ese pictorialismo maniféstase en dúas liñas. Por unha parte, isto que vedes, non? É dicir, a sustracción, digamos, o furto de elementos esenciais da fotografía. E os elementos esenciais da fotografía son a claridade, digámoslo, a nitidez, e iso aí non aparece. Se vos dades de conta, casi nos parecería unha fotografía desenfocada, verdade? Pero non é tal, senón que a utilización do que eles chamaban impresións nobres para, digamos, furtar, roubar esa nitidez. E o obxectivo é claro, é dicir, achegarse á pintura. Por que? Pois por un motivo simple, porque tamén a fotografía nace, por decirlo así, bifurcada.
E o propio feito de presentación da fotografía en 1839 que se fai pública nunha asamblea conxunta das academias de ciencias e humanidades francesas marcan o seu propio carácter. Por unha parte o carácter artístico e por outra parte o carácter, digamos, científico. Claro, aí hai unha base científica no sentido simple, que por unha parte a oxidación de sales de pratas e por outra parte a óptica, que todo isto, por certo, se me deixades facer un paréntese, sabíase como 100 e pico anos antes da descoberta da fotografía, pero a fotografía ponse en marcha ni máis ni menos pola Revolución Francesa. É dicir, hai un momento en que unhas clases que son, como vemos hoxe, profundamente ociosas, que son a nobreza e a monarquía, pois perden o poder e ven unha nova clase, a burguesía, que, por decirlo tamén así, simplemente non ten tempo para estar horas diante dun pintor facendo o seu retrato. Entón, recorre este medio, entre outras cousas, porque ten que facer os seus negocios e o monarca, pois como non tiña grandes cousas que facer máis que cazar, no caso inglés, pois que se ha cazado raposo e isto. Entón, quero dicir que eso tamén, é dicir, que a fotografía podía ter aparecido tranquilamente 100 ou 100 e pico anos antes, pero é as condicións sociais as que impulsan o seu desenvolvemento. De feito, hai un fotógrafo que, digamos, a fotografía non se descubre en un lugar, sino simultaneamente en Francia, Inglaterra e Brasil. Hai un fotógrafo brasileiro que pola súa conta descubre tamén a fotografía, pero en ese momento Brasil é terceiro mundo e, como comprenderedes, Inglaterra, que é imperio, e Francia, que é case imperio, pois os manseros que definitivamente impoñan. Ben, decía eu que esta é unha liña, e outra liña é esta, é dicir, isto é xa pictorialismo puro. Rhinelander é un fotógrafo danés que probablemente é o máximo representante desta liña, e aí tedes algo que aparentemente é real, pero que non é real. É dicir, toda esta xente non está aí colocada e esperando que se lle faga foto. Non. É dicir, cada unha destas fotografías, cada unha destas persoas é fotografada independentemente. Diredes vos, que forma de perder o tempo, independentemente e despois ensamblados nunha fotomontaxe. É dicir, hoxe nos con noso Photoshop utilizamos os termos de cortar e pegar, porque isto é literalmente con tesoura e pegamento pegaba. Aquí, fixadevos nestas dúas mozas, que estas que están aquí abaixo, pois esta é a foto delas, e así como todo, como estas son todas, é dicir, vaise no estudo fotográfico fotografando isto e posteriormente, xa digo, vaise encaixando nun marco xeral. Aquí xa aparece tamén esa idea de fotomontaxe, aí estas persoiñas, estas monequiños que están aí, e con, é dicir, xa coa suxerencia do sono. Estamos en 1860, aínda non chegará Freud, pero, por exemplo, é dicir, xa cando a interpretación dos soños aparece, que creo que debe ser en 1895, xa eso vai incidir no territorio fotográfico. E aquí hai unha fotografía que, por certo, veremos unha fotografía de Pacheco, non do Pacheco vigués, sino do Pacheco Pacheco non é vigués, é portugués, pero quero dicir, non o instalado en Vigo, sino o instalado en Ourense, o seu irmão maior, moi parecida a esta. Bueno, e xa vedes o xogo, non? É dicir, Rhinelander, estos son autorretratos, fai unha fotografía de si mesmo e a continuación fai outra fotografía que encaixa, e como vedes, con unha técnica impecable que non melloraría o mellor Photoshop, non? E aí, é dicir, incluso o propio título, Rhinelander o artista, presentando a Rhinelander o voluntario, o explorador, ou como se queira chamar, non? Ben, e agora, perdonad un momento. Ben, e entón decía eu
que no que levamos visto, e isto, xa digo, son os inicios da fotografía. Estamos aí no ano 1860, 1870, eran as fotografías da Comuna. Levamos só 30 anos, pero xa están claramente deseñadas dúas estrategias. Parece increíble. Despois terminarei con un fotógrafo galego, este sí que é galego, nacido en Ourense, que é o fillo de Xosé Pacheco, Augusto, e veremos a súa estrategia tamén fotomontaxista. Pero é curioso que se defenda simultaneamente, pero, bueno, pues a historia da cultura preséntase este tipo de sorpresas, que se defende simultaneamente que a fotografía é a reproducción estricta da realidade e ao mesmo tempo esténse facendo fotografías como estas que socavan o propio estatuto fotográfico. Pensemos que a definición que fai de novela Stendhal é un espello ao longo do camiño, e a definición que fai Oliver Holmes, é dicir, un dos primeiros teóricos da fotografía, é que a fotografía é o espello con memoria, é dicir, pero nos dous casos aparece o espello, é dicir, esa superficie, por certo, tamén con sales de prata, que reproduce fielmente a realidade. Ben, e agora vámonos, se me deixan, vámonos ao país. Esta probablemente é unha fotografía pois estritamente, por decirlo así, realista, verdade? Por eso puxen esa frecha abaixo que se bifurca, que podíamos falar, porque hai quen fala de documentalismo e fotografía creativa, pero a min pareceme un pouco farragoso eso, porque aí, ainda que eu non teño demasiada boa opinión, hai excepcións, como en todos os lados, do documentalismo, pois decir fotografía documentalista e creativa parece como se o documentalismo non o fora, pero hai algúns casos, eu creo que escasos, por certo, que si o é. E entón prefiro falar de estrategias realistas e non realistas. Ben, e aquí temos unha fotografía interesante de Coruña, a primeira, até onde sei eu, é a primeira fotografía que coñecemos de Coruña, no que é curioso, a perspectiva utilízase non como se utilizou posteriormente pola converxencia de liñas ou de ángulos, senón pola sucesión de planos, é dicir, ese primeiro plano que adiviñamos que é o campo, logo un segundo que é o mar, dividido en dous, porque hai esta casa de aí, ese longo edificio que está aí á esquerda, e finalmente a terra, e finalmente o mar, onde albiscamos ali o faro romano da Torre de Hércules, verdade? Ben, isto... estamos, xa digo, nos anos finais agora do século XIX, isto é Vigo, a Rúa do Príncipe, e isto é unha fotografía de Filippo Prosperi, un fotógrafo italiano de Perugia, concretamente dunha vila que se chama Todi, que chega a Vigo en 1870, quizá 1869, inda que xa vivía en Pontevedra, el casara cunha pontevedresa, Cándida Otero, que polo feito de ser muller fica totalmente, digamos, silenciada, cando ela leva todo o peso do estudo, e mesmo cando el morre en 1899, ela continúa en solitario, pero continúa non como Cándida Otero, sino continúa asumindo ela mesmo o seu estatus de viúva de Prosperi. Esta é unha magnífica foto que ademais nos dá para reflectir sobre aspectos sociolóxicos, por decirlo de alguna maneira, e técnicos, pois sabedes, decir, esas barcas que están aquí no primeiro termo, pois movidas, é dicir, o cal nos enuncia unha velocidade de obturación moi lenta, e despois, digamos, a expectación, bueno, aparte de todo da ordenación do espazo, como el vai deseñando, digamos, a vila da Guarda, desde o mar aos elementos que serven para o sustento, que son as traíñas esas, e como vai escalando e tal. Esta fotografía eu teño nunha resolución, pois creo que son de 1200 ou 1500 euros, digo, puntos por pulgada, e
E entón é curioso poder ampliar porque todo o mundo, absolutamente todo o mundo está posando. É dicir, estes xente noviña, son nenos e algunha nena están posando, esta xente está posando, estos están posando, esos daí, hai aquí 3 mulleres que posan, hai unha parella que baixa por aquí polas escadas que posa, quero decir que eso era un auténtico espectáculo, sempre hai un río arriba, digamos, que non posa, que este tío que está aquí, que está de espaldas a cámara e que está ao seu rollo e esta é, como vedes xa digo, é dicir, todo isto é estrategia, digamos, de corte realista e, como digo, o seu autor, igual que Abrillón, igual que Pacheco, pois a inmensa, igual que se lie, é dicir, a inmensa maioría dos pioneiros son, ou unha boa parte dos pioneiros son europeos, notadamente franceses, porque daí ven o invento, xuntamente con Inglaterra, e tamén italianos, é dicir, está o propio Prosperi, pero tamén está Bocconi, poñamos por caso, e en Vigo en ese momento hai unha forte colonia italiana. E esta, do meu punto de vista, unha magnífica foto precisamente de Cándido Otero. É unha foto feita de 1905 e por eso, polo que sabemos, é dicir, isto consigue esta foto a través dunha persoa, creo que esta foto é a primeira vez que se proxecta en público e é unha extraordinaria foto de ela, non? E digo pola data, é dicir, Prosperi morreu no 99, Pacheco chega a Vigo no 7 e xa se ve que mesmo os cortinados con Pacheco comezan a mudar as cousas ata que ela morre no ano 15 e Pacheco Xaime continúa en solitario. E digo que é unha magnífica fotografía, ademais con esa pose tan estudiada, as mulleres diante, os homes en segunda fila, probablemente controlando e esa, é dicir, todo, xa digo, moi estudiado, ese home no centro mirando de perfil, esta muller da dereita mirando fora do campo. Esta é unha fotografía moi coñecida, o incendio do Teatro Rosalía Castro, onde hoxe está o García Barbón. Ben, termina a guerra e comeza un período clave na historia da arte en Europa, non? Hai, digamos, tres lugares ou tres ideas, París e o surrealismo, Berlín e o Dada, e despois todo o que digamos sae da Revolución Rusa, é dicir, no ano da Guerra Mundial, como ben sabedes, do 14 a 18, e no 17 é a Revolución Rusa, é dicir, a segunda revolución, a primeira é do 5, que fracasa, e entón, en ese momento, pois hai a construción do que lle chaman o home novo. Aí, por desgracia, ninguén fala da muller nova, pero digamos, hai, xa digo, esos 3 momentos estes 3 momentos e esos 3 lugares, Francia, Alemania, Rusia, no que puxen aí esas 3 ideas, como ben sabedes, hai moito máis, pero bueno, collen esas 3 digamos, movementos, o surrealismo, o Dada berlinés e o constructivismo soviético. E entón, pois aí faise un tipo de fotografía, vedes isto, no que, esta é unha fotografía ben coñecida de Man Ray, no que, e aí está, por exemplo, a fotomontaxe Hannah Höch, unha fotógrafa alemana, na que se considera eso, é dicir, a unión de dúas imaxes, de dúas ou máis imaxes diferentes que xuntas orixinan unha nova imaxe e
un novo concepto, é dicir, sería un pouco, isto sí que xa estamos no ano 19, como vedes aí, e aí a influencia da interpretación dos soños e a influencia digamos, do psicoanálise ou de Freud e colaboradores xa é notable, non? E entón, eso que os psicoanalistas ou que Freud chamaba, eso da asociación libre, pois é o que aparece nunha fotomontaxe, é dicir, a unión de diferentes elementos que suxiren novas ideas e que, claro, como é obvio, pois isto é un reforzamento do subxetivismo inmenso, verdade? Ben, esta é unha fotografía dun dos grandes da fotografía rusa, ou en este momento 28 xa habería que decir soviética, que é Alexander Rodchenko. E isto, pois, como vedes aquí, inaugura algo novo, é dicir, as perspectivas, os violentísimos picados ou ao revés, contrapicados, é dicir, as angulacións, todo eso, é dicir, todo eso que se opón, dai o carácter de corte que ten este período, todo isto que se opón ao anterior. Se nos fixamos o anterior, e aínda sigue sendo así, é dicir, a fotografía documental ben dada pola frontalidade, ben dada pola fuxida dos ángulos, porque é dicir, unha foto dun ángulo prioriza unhas zonas da fotografía, unha foto angular prioriza unhas zonas da fotografía sobre outras, e xa digo, é dicir, a propia iluminación, hoxe, pois, documentalistas extraordinarios neste caso, como Andreas Gursky, falan de esa iluminación documental, é dicir, que non haxa demasiado sol, porque se hai demasiado sol hai sombras, e as sombras contrastan unha tal, senón eso que lle chaman, así dunha maneira un pouco pedante, luz difusa generalizada, e todo este tipo de cousas. E isto, pois, é estrictamente o contrario. Esta é unha foto moi reproducida na que este home está á dereita do fotógrafo, esta pipa que está aí é a pipa que ten este home na boca, non? E ese que está ao fondo, naturalmente, o fotógrafo. É unha foto complexa no sentido que colle diferentes espazos e, ademais, que o propio fotógrafo decide integrarse nela, non? Hai unha fotógrafo neste momento, un Claude Cahun, que dedica toda a súa vida a fotografarse, poñendo, ademais, non é só eso en cuestión, ponse en cuestión aspectos como do xénero, etc., pero non me podo parar nesto. E isto é tamén un fotomontaxe, pero é de este fotógrafo, John Herzl, que realmente se chamaba Helmut Herzfeld, pero que decide anglificar o seu nome, digamos, como resposta ao ascenso do nazismo. Estamos no ano 33, ano que Hitler gaña as eleccións, e isto, del consérvanse moi poucas cousas, porque el facía esencialmente fotomontaxe, magníficas fotomontaxes, e publicabas aquí en AIZ, que era a revista Arbeiter Illustrierte Zeitung, que era a revista, o órgano oficioso do Partido Comunista alemán. E aquí vemos as escasísimas mostras de fotomontaxe ou de vanguarda que, como é lóxico, só ocorren en 2 pontos, non? Que son en Euskadi e en Cataluña. Aquí tedes unha fotografía de Pere Catalá, que é o pai de Catalá Roca, e aquí unha fotografía de Nicolás de Lecuona, morto moi novo, 20 e tantos anos, que son as únicas mostras que se poden considerar, bueno, hai máis cataláns, pero traigo estes 2 como exemplo, de inserción nas vanguardas europeas. O resto seguirá facendo de maneira constante fotografía realista, e en ese sentido técnicamente superior, porque claro, as emulsións cada vez son máis rápidas, as lentes cada vez máis de maior calidade, as emulsións, pero esencialmente isto é unha fotografía do século XIX. Bueno, aquí hai un corte nunha fotógrafa norteamericana, Ruth Matilda Anderson, que
vedes que isto xa é claramente unha posta en cena, verdade? É dicir, aí hai unhas persoas que están posando, é dicir, como coincide isto en gran medida o perfil montañoso coas cabezas e sobre todo isto, por exemplo, que esta xa é unha fotografía, por decirlo de alguma maneira, ousada para ser o anos 24 e para ser aquí no país, non? É dicir, que no ano 24 atrévaste a cortar aquelo que é esencial do ser humano, que parece ser que é o rostro, verdad? E que ti cortes, porque ela o que se quere centrar son outras cousas, neses pés descalzos e nas faenas nesto que teñen a ver coa pesca. E aquí, tedes, non hai data, eu calculo que esta fotografía debe ser nos primeiros anos do século XX. E esta é unha fotografía formalmente idéntica a esa que vimos antes de Rhinelander, o artista presentando a Rhinelander tal. É dicir, é unha persoa que o camareiro e o consumidor é o mesmo. É unha fotografía, xa digo, de Pacheco que eu esta fotografía é da miña propiedade, como era a outra, pero que de momento pois non podemos outorgarlle data. Quero sinalar que isto non é ningunha novidade, é novidade isto. Agora, a fotomontaxe non, porque, bueno, pois por un tema moi simple que é o da emigración, é dicir, era relativamente normal que poñamos por caso unha persoa pois marchase, a súa muller está embarazada, nace o fillo, quere unha foto do fillo, pero tamén co resto da familia, pero resulta que o avó morreu, entón hai que coller unha foto do avó, recortala e poñela ali no grupo familiar, e entonces isto, pois aí queda satisfeita, digamos, o desexo de ter diría Susan Sontag, é dicir, ese núcleo fortemente claustrofóbico que é a familia, pois isto quedar reflectida. Que ocorre? Que isto non é con ningunha intención, por decirlo así, documental. Non se trata de ter a familia, non, iso é un xogo no que el demostra esencialmente, bueno, pois demostra varias cousas, non? Digamos, a súa capacidade técnica, pero tamén demostra outras cousas, digamos, a escisión do eu, é dicir, eu, como diría Rimbaud, verdade? Bueno, fotografías de gran emblemáticas, vamos. E isto, bueno, vimos antes Pacheco, casado en estos anos, leva a cabo un proxecto que é Estampas de Galicia, que consiste na edición de miles e miles de fotografías que son pois o seu propio nome clarísimo, Estampas de Galiza. É dicir, eso, despois, isto é probablemente a maior empresa editorial que hubo nunca no país. O que pasa é que, claro, hai que ter mala sorte, verdade? Ainda que as fotografías son anteriores, el lanza o proxecto en febreiro ou marzo do 36. Pero o 18 de xullo pasa o que pasa, e entón, pois, digamos, aí rómpese o proxecto. Pero, de todas maneiras, eu teño un álbum de él incompleto, el vai dividindo por zonas o país, non sei que, provincia de Pontevedra, provincia de Coruña, logo tal, Pontevedra, Vigo, Combarro, e é un álbum en total de 405 fotografías de diferentes puntos do país. Habería que sería interesante facer un estudo para ver que é para casado o país, verdade? Porque esencialmente para casado o país é a monumentalidade, é non tanto a paisaxe, que tamén, pero a monumentalidade e despois as vilas, bueno, pero eso sería cousa de outra palestra. Ben, aparecen a cuestión da fotografía nocturna e esta magnífica dos famosos coireiros de Noia. Ben, e aquí chegamos do meu punto de vista, hai dúas figuras claves da fotografía galega, unha é José Suárez e outra é Ricard Terré. E aquí xa vedes isto
todo isto é dos anos 30. Pero nós xa nos damos conta que aquí houve un corte radical, é dicir, isto xa non ten nada a ver co anterior. É dicir, aquí xa a propia concepción da fotografía, é dicir, como algo tan importante como o rostro mascárase parcialmente, como parece como se houvese unha función entre a figura humana e o labor da figura humana, de tal maneira que iso parece máis ben uns artefactos de pesca dotados de mirada, é dicir, que emerxe entre esos aparellos de pesca. Centreime aquí nesto porque non hai tempo e porque teño eso, 45, que quería que me quedara algo para se hai preguntas ou algo para debater, pero é difícil. Entón centreime únicamente en fotografías con redes porque verdadeiramente xa digo, con eso da rede, fixadevos isto, esa foto que en algúns lugares aparece como a procesión do mar, o traballo global, como vedes aí abaixo, chamase Mariñeiros. E aí tedes un contrapicado como o que vimos no caso de Rodchenko, e estamos no ano 36, quero dicir que ele está aí recollendo, decimos que a serie Mariñeiros é do 36, pero seguramente comenzou no 35, no 34 ou no 32. E esta magnífica foto, que eso, con redes, pois fai algo que parece unhas redes a secar, ou pode parecer un barco, ou pode parecer unha igrexa, coa referencia aí á cruz, e eso tamén é dicir, como se aproveita, como no caso de Xosé Suárez aparece a polisemia, que infinitamente máis desenvolvida que en unhas fotografías como poden ser as de Casado ou as de Pacheco. E aquí termina o período, unha fotografía que moitas veces se vería despublicadas como a Lexión Cóndor desfilando por Vigo. Non é certo, non é a Lexión Cóndor, é esta fotografía está publicada, digo que non é que eu descubrira nada, senón que está publicada. Eu penso que o pueblo gallego e as manifestacións que se facían, que digamos que o falanxismo, o franquismo, facía cada vez que caía nas súas mans unha vila ou unha cidade, e isto corresponde, como vedes, aí á caída de Málaga. Ben, termina a guerra, estamos no ano 45. Bueno, como comprenderedes, despois, no caso europeo, despois de 6 anos de guerra, a xente pois non está para moitas... Perdón. A xente, digo, non está para moitas para moito a dor, verdade? Dicir, bastante dor sufriu. E entón, como consecuencia, neste período, terminarei no ano 70, neste período, pois, hai inicialmente, nos primeiros anos, poñamos por caso, nos 20 primeiros anos, un desenvolvemento deso que se chaman a fotografía humanista, verdade? É dicir, por unha parte, Cartier-Bresson, de sobra coñecido, ou Robert Doisneau, o autor desa fotografía tan coñecida do bico, desa parella que se está bicando, que, por certo, é unha fotografía preparada, pero iso é o de menos. E até chegar aos anos 60, donde, aí terminaremos, donde hai os movementos de ruptura. E entón, pois, hai isto, o que podíamos chamar fotografía humanista, moi centrada, esta fotografía de Doisneau, ou esta de Cartier-Bresson, moi centrada por unha parte na infancia, e por outra parte no sentido de, como decía, aquel eslogan, un poquito hortera, hai que decirlo, isto andaluz de hai moitos anos que iba nos coches, que decía, todo el mundo é bueno. É dicir, que somos felices, saímos da guerra, bueno, hai que currar porque a cousa está mal e non hai pasta, pero bueno, mira, mellor que polo menos non temos guerra. E entón, de alguna maneira, isto é o que se simboliza na fotografía destos anos, e que poño aquí un exemplo, a última fotografía
decía The Family of Man, e esta fotografía merecería un comentario amplo, sobre todo por ser quen é o seu autor. O seu autor, podedes ver en internet, é Eugene Smith, e é unha fotografía que fai unha reportaxe sobre a guerra tremenda e que fixe unha reportaxe sobre Minamata, que é unha vila xaponesa onde se produce que como se dixéramos está se reproducindo nos últimos anos isto, onde se produce unha contaminación por metais, e hai unha fotografía estremecedora de un home metido nunha especie de bañeira e a súa nai maior xa, pois con el dándolle ali mimos, e claro, quero decir que digo que Eugene Smith faga isto, e ademais esa é a fotografía. Hai unha crítica de Roland Barthes a esa exposición tremenda, porque de alguma maneira é afianzar o pensamento capitalista máis reaccionario. E agora, pois, quédanos o tramo final. Smith de las Heras, aí o tedes, facendo pictorialismo nos anos 50 e 60. Se vos dades de conta, esta fotografía, comparémola co nocturno que acabamos de ver de Casado, pois isto é moito máis grao, moito menos definición, e, digamos, bueno, e isto é Veiga Roel, que é a outra cara da moeda, verdade? A cara de pictorialista de un fotógrafo, por exemplo, Henry Pitch Robertson, que fai así barcas en mañás de néboa, etc. Hai algunha cousa de interese, e isto, pois, suxerente, verdade? Dúas monxas, dúas aves, dúas almas. A infancia tamén como... Ben, esta é unha foto de Blanco Amor, aquí xa hai un punto de vista, realmente traio estas fotografías e traio un par delas máis porque probablemente pola súa amizade con Suárez ao punto de vista de Eduardo Blanco Amor, moi coñecido como sabedes, pola literatura, e sen embargo, como podería ser o caso de Juan Rulfo, coñecido pola literatura, pero un excelente fotógrafo. Fixémonos aí ao aproveitamento que fai esta viaxe por Marrocos, que é unha serie de crónicas que saen publicadas en El Pueblo Gallego, o aproveitamento da luz filtrada nesa cuadrícula, e o que fai o ano antes Rodchenko. Bueno, esta foto coñecidísima, e a reportaxe do ano 57 de Manuel Ferrol no Porto da Coruña sobre a emigración, verdade? E iso que trouxen as fotografías, deben de traer algo noutra liña, trouxen as fotografías máis correctas, porque el contaba que tivo que facer a reportaxe coa cámara escondida, unha Rolli, creo que leva, destas de visión superior, escondida aí na gabardina ou no abrigo, e entón hai moitas fotos defectuosas, pero é justamente eso, e eso é no ano 55, que a mellor Ferrol non o coñecía, unha das grandes rupturas do século XX de William Klein fotografando Nova York, libro que, e iso é curioso, non atopa quen o publiquen en Nova York, e ten que publicarlo en Francia. Ben, e aquí tedes, estamos terminando o caso de Virgilio Viéitez, que o seu mérito fundamental son, bueno, realmente é o único que traballa os retratos, e que saca o estudo á súa parroquia, verdade? El dirá, bueno, pero se teño detrás uns fondos que son bosques, paisaxes, non sei, pois para eso xa collo paisaxe natural e non me teño que complicar a vida. Bueno, unha fotografía xa coñecedes, verdade? Como o cemiterio pode servir tamén como marco de fotografía.
E esta sería unha fotografía que é unha fotógrafa norteamericana, Diane Arbus, que se suicidou, que afirmaría ela perfectamente. E termino aquí con outro grande que me parece a min, que é Ricard Terré, coas súas fotografías de romarías galegas. E vedes isto, é dicir, trouxen isto xa se sai do ano 70, pero non puden resistir a tentación de poñelo, que é o Entroido en Vigo, que vedes aí como está presente, pois, eu que sei, 50.000 cousas, é dicir, por unha parte William Klein, aí tedes a foto movida e tal, por outra parte o neorrealismo italiano, por outra parte, eu que sei, Rossellini, é dicir, como se chama, Alemanha ano cero, verdade? É dicir, ese forte contraste entre brancos e negros, e entón, pois, e a violencia que queda aí emerxe, e un autorretrato del. Isto máis suave, máis tranquilo, e este outro magnífico traballo sobre os nenos de San Francisco, que son nenos pois con capacidades psíquicas limitadas. E isto é, e terminamos aquí, o que me refería de Augusto Pacheco. Augusto Pacheco pois fai isto, decir, ao mesmo tempo que defende a fotografía como medio obxectivo por excelencia, fai estas cousas. E ademais ten moita gracia isto, porque isto faino para publicar xunto con un relato, e el dice que empresa tal estou realizando as obras da Ponte Nova, como se tal, como non tiñan capacidade de traballo suficiente, isto contrata coa empresa africana S.A. 19 elefantes, non sei que, para traballar aquí, para currarlo aquí. E isto todo publicao dunha inocencia e dunha ingenuidade enternecedora. Isto publica o día 28 de decembro, Día dos Santos Inocentes. E nunha entrevista dice, pero usted por que fai isto? E entón o gran defensor da objetividade fotográfica di, porque é unha mentira e eu creía que coa fotografía colaría, e ese é o verbo que utiliza, colaría mellor. E isto é todo. Xa vedes.